Este é un conto tradicional que se chama A gaita que facía a todos bailar e que eu reescribín para o primeiro tomo da colección Cabalo Buligán, Contos Maravillosos 1, e está escrita a partir de todas as versións orais que deste conto se recolleron en Galicia, tres delas bastante recentes, recollidas polo equipo Chaira, do que formo parte, e de outras anteriores de outros recompiladores de literatura de tradición oral. O conto di así: esta era unha muller que vivía co seu fillo duns 12 anos nunha casoupiña arredada dunha aldea. Quedara viúda cando o neno aínda non cumprira un ano. Eran tan pobres que o cativo andaba sempre a medio vestir e criárase malamente co leite dunha soa ovella que tiñan e coa caridade de algúns veciños. A súa situación era desesperada e a vida poñíaselles a cada paso máis costenta e difícil. A mulleriña pensou que era xa tempo de procurarlle un traballo ao rapaz e falou co cura da aldea por ver se podía levalo canda el de criado. O cura, que era propietario dun bo rabaño de ovellas, dispuso poñer o neno de pastor e tratou coa nai como había ser o salario e a mantenza do cativo. De seguido, o neno foise vivir á casa do crego, onde residían tamén as dúas criadas que tiña, a ama de idade avanzada, que gobernaba a casa e cociñaba, e outra muller máis nova que apandaba cos traballos máis duros que houbese para facer. O rapazolo comezou a ir todos os días coas ovellas ao monte e alindábase a gusto do crego, que cada día estaba máis contento con el, e Madia levaba, porque o neno regresaba sempre co rabaño completo á xunta da noite e as ovellas estaban moito ben mantidas e lustrosas. O cativo tampouco lle ia mal, porque co seu traballiño tiña a comida asegurada e aunque o crego non era lomo e xeneroso, aínda podía, coas poucas cadelas que gañaba, socorrer a súa prove nai. Unha tarde estaba o rapaciño apastando o rabaño e cadrou que pasaba por ali un velliño desleixado vestido cun suxos farrapos, que levaba ao lombo unha enorme saca. Xa de lonxe, o pastor pareceulle que era un pobre de andar polas portas. O velliño foise achegando e, despois de saudalo cortésmente, pediulle de favor que lle dera un año porque tiña moita fame e precisaba algo para levar á boca. O pastor pensou nunha amiguiña porque tiña medo de que o cura o reprendese, pero, lembrándose da fame que levaba pasado, non dubidou e foi catar un año para lle dar a aquel velliño malpocado. O vello agradeceullo moito e ali mismo fixeron lume, asaron o año nas brasas e comeron del. Unha vez que o vello estivo satisfeito, díxolle ao pastoriño: «Ben, agora pídeme tres cousas, o que ti queiras, pois eu teño poder para concederches». O rapaciño non sabía moi ben que era o que tiña que pedir, e aínda pasou un bon anaco pensando. Había tempo que entretiña as súas longas horas de pastoreo tocando nunha frauta de vieiteiro que el mesmo fixera coa súa navalla de taramundi, e como lle reinaba a música, pediu: «Quero unha gaita que ao tocala todos cantos a oian, persoas ou animais, teñan por forza que poñerse a bailar». Pareceulle que non pedira mal e seguiu pensando nas dúas cousas que lle quedaban por pedir. Pensou na fame que tiña pasado e que quizáis aínda podía volver. Mirou para as barbas brancas do velliño, aínda graxentas polo suculento asado que acababa de papar, e faloulle así: «Quero tamén unha escopeta que poida disparar cantos tiros eu queira sen cargala nunca, e ademais que todos cantos tiros eu dispare acerten sempre no branco». Despois de facer a segunda petición, quedou pensando outra amiguiña, que avilaba en tanta caza como ia ter con aquela arma maravillosa, e xergou axiña que necesitaba un bo fardelo para guardar nel lebres, perdices, coellos, pombos e faisáns. Daquela faloulle outra vez ao velliño: «Quero un fardelo para levar a caza e que cando eu diga a miña mochila veñan todas as pezas para el, aínda que non lles acerte coa escopeta».
O vello escoitouno con moita atención e concedeulle todo o canto lle pedira. Meteu a man naquela saca grandísima de estopa que levaba, entregoulle a gaita, a escopeta e o fardelo, agradecéndolle outra vez a súa xenerosidade. Pasaron os días e o rapaz seguiu indo coas ovellas ao monte. Comezou a tocar a gaita no pasteiro e todas as ovellas, años e carneiros poñíanse a bailar arredor del e non facían cousa. Ao deixaren as ovellas de comer, deron en baixar e de gaxar tanto que daba mágoa velas. Ademais, ao viren para a corte, non paraban de berrar toda a noite coa fame que tiñan. O cura non tardou en decatarse e pediulle contas ao criado. As ovellas baixan, onde as levas pacer? E onde as sei levar? Levoas onde sempre, ao monte. Pero logo, que fas con elas? As ovellas non comen. O rapaz desculpábase dicindo que el facía o que sempre fixera e non había maneira de arrincarlle outra explicación. O crego, así e todo, maliciouse e acordou que a mellor maneira de saber o que pasaba era ir ao monte e velar ao criado para saber certamente que era o que estaba a pasar co seu rabaño. Meu dito, meu feito. A mañá do outro día, moi cediño, saiu o pastor coas ovellas e o cura foi detrás ás agachadas ata que o rabaño chegou ao pasteiro. O crego, sen ser visto, meteuse nun silveirón que había por ali para ver o que pasaba, sen que o neno se decatase. As ovellas puñéronse a pacicar normalmente, o cura falaba só. As ovellas deben estar enfermas, porque o pícaro apasta as ben. O rapaz, sentado nun cómaro, vixiaba o rabaño atentamente. Un pouco despois, colleu o almorzo que le daba, de pan, trigo e queixo, e comeu no moi amodiño, facendo talladiñas moi xeitosas coa navalla. Rematada a parva, sacou do morral a súa gaita e púxose a tocar. As ovellas, ao oíren a música, achegáronse a el, e postas de pé sobre as patas traseiras, tingue dun lado e tingue do outro, non paraban de bailar. Tanto punteaban xotas como a muiñeiras, daba xeño ver aquel espectáculo, o neno a tocar, e as ovellas a danzar, marcando os puntos cos pezuños. O crego malamente podía gozar daquel encanto, non só porque acababa de descubrir a causa do decaimento das ovellas, senón porque dende que a música comezara a soar, a el tampouco lle paraban os pés. Metido ali, naquel silveirón, asitando pernas e brazos rítmicamente, rabuñouse todo. Como non quería que o pastor o descubrise, estivo calado todo o tempo e só conseguiu fuxir dali cando o rapaz pousou a gaita un anaquiño para coller folgos. Xa levaba bailando varias horas, nunca tanto bailara na súa vida. Chegou á casa correndo coa roupa toda desfeita e sangrando polas rabuñaduras, todo adentado das silvas. Saiu a criada máis vella a recibilo e o velo exclamou: «Pero, e vostede que tivo? Agarrouse con alguén ou que lle pasou? Cala a boca, muller, estamos perdidos con este rapaz. Tenche unha gaita que, en canto empeza a tocar, empezan as ovellas e as cabras a bailar. Temos que amañar de matalo, porque senón acaba co rabaño e con todos nós. E compre ter moito cuidado, porque se empeza a tocar a gaita, xa non podemos facer nada». O pastor xa chegara do monte, estaba escoitando sen que o visen toda a conversa. Dicía a ama: «E como habemos facer logo?» Respondeu o crego con moito sixilo: «Habemos de dicir que hoxe veñen uns convidados e que fai falta a cama del para deitalos. Ti faslle a cama aí nesa hucha e dislle que se ten que deitar nela. Ferves os caldeiros de auga e, cando estea dormindo, cerramos a hucha e botamos de auga quente por eses furados que ten e escaldámolo vivo». O rapaz, agachado, oía todo canto estaban a falar. Un pouco despois deixouse ver pola casa. Díxolle a ama: «Meu neno, hoxe tes que dormir nesta hucha que nos fai falta